Que tal, saúdos? A Deputación de Pontevedra convidada a participar na clausura do Cumio Mundial do Clima que se está a celebrar en Madrid. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Deputación de Pontevedra vai participar no Cumio Mundial do Clima que se está a celebrar en Madrid ata o vindeiro 13 de decembro. Baixo o lema "É tempo de actuar", a institución provincial presentará Pontevedra no acto de clausura deste evento como unha referencia local cara á transición ecolóxica. A Deputación de Pontevedra será unha das protagonistas do Cumio Mundial do Clima de Madrid. A presidenta Carmela Silva intervirá no acto de clausura e debaterá sobre os retos locais fronte ao cambio climático. Un paso máis para converter a provincia nun referente a nivel internacional. Falamos dunha xornada que vai a ser inaugurada pola ministra para a Transición Ecolóxica, Teresa Rivera, e polo presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, Abel Caballero. Nela van a participar alcaldes e alcaldesas, somente dúas diputacións provinciais van a participar nesta xornada na que os gobernos locais falarán das iniciativas que están tomando para frenar esta emerxencia climática e, ademais, para min ten importancia as dúas deputacións que van a estar están gobernadas por dúas mulleres, a de Palencia e a de Pontevedra. O compromiso co medio ambiente é un dos piares principais deste goberno. Por iso a Deputación, ademais de participar neste cumio, vai adherir tamén ás propostas da Rede Española de Cidades polo Clima. O fará a través de 3 accións concretas. A primeira consistirá en apagar a iluminación das fachadas dos edificios da institución provincial o día 7 de decembro, entre as 8 e as 8:30 da tarde. A seguinte actuación desenvolverase na vindeira primavera a través dunha marcha popular que se levará a cabo en Pontevedra e en Vigo. E por último, a Deputación unirase ao manifesto Un Árbol por Europa coa plantación dunha árbore nun municipio da provincia antes do día 5 de xuño. 3 accións claras que se suman ás outras que se están xa a desenvolver en toda a provincia. Temos en marcha iniciativas para reducir as emisións de carbono, abandonar os combustibles fósiles, apostar por unha enerxía 100% renovable e por unha mobilidade sustentable, xestionar de xeito intelixente o territorio, apostando por unha economía local e de proximidade, concienciar, sensibilizar e formar a través de campañas como as desenvolvidas contra os plásticos ou as cabichas, o plan de compostaxe, que é unha gran aposta desta administración. Actualmente a Deputación de Pontevedra cumpre xa con 91% dos obxectivos de desenvolvemento sostible das Nacións Unidas, pero o obxectivo da institución provincial é conseguir o 100% e cumprir cos retos da Senda 2030. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O paro volve subir en Pontevedra. Novembro deixou na provincia un incremento de 537 persoas. Isto supón un 0,83% máis que no mes anterior, unhas cifras semellantes ao que acontece no resto de Galicia, onde o aumento foi do 0,82%. A presidenta da Deputación valorou esta mañá estes datos e chamou a responsabilidade de todos os partidos políticos. Non son bons datos de emprego, a min me preocupa. O único positivo é que está claro que hai un goberno progresista neste país, porque o que sí que aumenta é a taxa de cobertura. Eu espero que haxa canto antes un goberno, faga un chamamento a eses partidos que se chaman constitucionalistas, o Partido Popular e Ciudadanos, porque eu a vos non o considero constitucionalista, afirmo que non é constitucionalista, pero o Partido Popular e a Ciudadanos, que se che a boca con a Constitución, lles pido que fagan un acto de responsabilidade e que apoien que teñamos un goberno canto antes.
Os datos registrados en Pontevedra no mes de novembro supoñen un descenso do 2,92% con respecto ao ano anterior. Ademais, a nosa provincia é a segunda galega con menos incremento no número de demandantes de emprego, soamente por detrás de Ourense. A nivel galego, as oficinas dos servizos públicos deixan unhas cifras de 165.652 parados, 1.350 máis que no mes anterior. A nivel estatal, o número de desempregados aumentou en algo máis de 20.500 persoas. Xa por último, o número de afiliados á Seguridade Social caeu tamén en máis de 53.000 persoas, unhas cifras negativas propias, iso sí, desta época do ano. O retraso nas obras da Ponte do Burgo obrigan o Concello a manter pechada a Rúa Domingo Fontán durante todo o Nadal. Así anunciou esta mañá o concelleiro de Mobilidade, Demetrio Gómez, unha decisión que podería traer consecuencias no tráfico durante a celebración destas festas. Vai ser a primeira vez que en Pontevedra, nestes últimos 20 anos, teñamos aberta unha obra destas dimensións nun punto tan importante para o tráfico durante un período como o Nadal. Vale? Facemos algunhas recomendacións, que se usen os aparcamentos de borde, vale? E que se aproveite o ben que está a Pontevedra para camiñar e facer as compras camiñando. E ademais, gustaríanos que esas compras, pois, pediríamos que se escalonen. Adoitamos vir o día 26 e o día 5 a facer todas as compras e é mellor vir moitos máis días, pois porque o comercio va a funcionar moito mellor, porque a cidade está para disfrutala, porque temos un comercio e unha hostelería fenomenais e, polo tanto, é moito mellor escalonar as compras ao longo de todo este período para que isto funcione todo moito mellor coa colaboración de todos e de todas. Para tratar de non prexudicar os veciños, o Goberno Municipal anunciará nos vindeiros días o plan de tráfico do Nadal. Estará coordinado pola Policía Local. En canto ás obras da Rúa Domingo Fontán, esta mesma semana está previsto continuar co encamisado do tubo de auga, uns traballos que retrasaron o conxunto da obra da Ponte do Burgo e que poñen agora contra as cordas ao Concello. O Goberno Municipal ten ata o mes de febreiro para rematar esta reforma, uns prazos que son de obrigado cumprimento por ser este un proxecto cofinanciado por fondos europeos. Bueno, xustamente do tráfico falou nos últimos días o PP de Pontevedra. Membros do Grupo Municipal iniciaron a pasada semana unha rolda de contactos con diferentes colectivos da cidade para avaliar os problemas que hai no tráfico. O concelleiro de Mobilidade negou esta mañá que haxa dificultades neste eido e acusou os populares de crear alarmismo social. Non é un problema que algunhas veces o tráfico circule un pouco máis lento, pois porque hai unha actividade económica intensa, como pasa no Nadal, ou pois porque chove e ás veces pois usamos o coche paraguas, vale? Pero non hai un problema grave de tráfico. Un problema grave de tráfico teñen en Barcelona ou teñen en Madrid. O único interese que parece que ten é espantar aos posíveis usuarios da cidade, as persoas que poidan vir a facer compras ou intentar demostrar que a cidade funciona peor nun momento en que o que precisamos é que cantas máis persoas veñan, mellor. E temos unha cidade preparada para que veñan aínda máis que as que están vindo, porque temos que convidalas. A Deputación de Pontevedra subvencionará e avalará os plans de mobilidade sustentable de 37 concellos da provincia. Anunciou esta mañá o deputado Uxío Benítez logo de manter unha xuntanza de traballo con diferentes consultoras. O obxectivo desta iniciativa é fomentar mobilidades alternativas e recuperar así os espazos públicos. Hoxe o que quixemos facer aquí é unha reunión de traballo, coordinación, que cada unha das consultoras nos mostrase os problemas, as inconvenientes que tiveron, como reaccionaron os distintos grupos de goberno, como reaccionou a sociedade na participación pública, que nos transmitisen un pouco ese feedback, non, de todo o traballo que les realizaron, de cara a nos poder aprender, de cara a nos poder mellorar as distintas accións que fagamos no futuro. Pero, bueno, resaltaría que o importante é que o 62% dos concellos da provincia teñen un PEMUS subvencionado e validado pola Deputación de Pontevedra, e creo que iso é importante porque é un alto número de concellos e de gobernos municipais que están traballando e promovendo o uso de mobilidades alternativas e a recuperación dos espacios públicos.
Esta liña de axudas para os plans de mobilidade sustentable aprobouse a finais de 2017, pouco despois, en abril de 2018, adxudicáronse as subvencións por un valor de 600.000 euros, un orzamento repartido entre 32 concellos da provincia. Actualmente, estes traballos están na fase de entrega de documentación co obxectivo de que a Deputación valide o máis pronto posible os proxectos. O deputado confirmou esta mañá que dos 42 concellos interesados, finalmente 5 deles decidiron renunciar. Estes plans de mobilidade sustentable axudarán os concellos adheridos a acceder a fondos europeos de financiamento co obxectivo de levar a cabo accións de mobilidade sustentable. Máis de 80 entidades galegas celebraron hoxe o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. En Pontevedra, centos de estudiantes uníronse á iniciativa baixo o mesmo paraugas e conseguiron encher a Praza da Ferrería de cor e de moita alegría. Hoxe saíu o sol na capital da provincia. Sen embargo, os paraugas foron os protagonistas da xornada. Centos de estudantes encheron de cor a Praza da Ferraría para celebrar o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. E aquí eles demostraron que, a pesares de ser tan distintos, todos vivimos baixo o mesmo paraugas. A mensaxe da sociedade é un pouco a de todos os anos, non? Porque lamentablemente hai que repetila cada ano, que é un pouco intentar que dende calquera ámbito da sociedade, ben sexa do ámbito social ou ámbito político, sobre todo, que son quen ten máis responsabilidade de poder cambiar as cousas, pois que se establezan os mecanismos suficientes para conseguir realmente a normalidade da vida das persoas con discapacidade. Ainda estamos moi lonxe de conseguir esa normalidade, seguimos tendo discriminación en diferentes ámbitos da nosa vida diaria e hai que intentar e hai que seguir pois eso, loitando e reivindicando que se faga posible para que eso cada vez pois bueno, exista menos discriminación e podamos ter unha vida máis normal posible, non? Reais ou pintados, todos os paraugas servían hoxe para defender os dereitos da sociedade, dereitos que deberían ser iguais para cada un de nós. O que nos preocupa máis é quedar excluídos da sociedade, queremos que se nos trate como unha persoa máis que somos, que se defendan os nosos dereitos, o poder decidir o noso futuro, o que queremos facer con as nosas vidas, ter dereito pois, a ter parella, a vivir independentemente na medida do posible. Este acto foi organizado polo colectivo Amizade en colaboración con Amenceras Pace, Daun Pontevedra, Soga Asei, Juan 23 e a Asociación de Persoas Sordas da cidade. Ademais, o evento contou coa participación de centos de estudantes de infantil e primaria de toda a Boa Vila. Pontevedra únese a performance viral Un violador en tu camino. Esta iniciativa, que naceu en Chile coa asociación feminista Las Tesis, pretende enviar a través do baile da música unha mensaxe contundente á sociedade. A quedada será este venres ás 12:30 na Praza da Peregrina. Pois así, poñemos o punto final a este Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Adeus. Es un juez que nos juzga por nacer y nuestro castigo es la violencia que no ves. El patriarcado es un juez que nos juzga por nacer y nuestro castigo es la violencia que ya ves. Es femicidio. Impunidad para mi asesino. Es la desaparición. Es la violación. Y la culpa no era